que un dos puntos con maior de mobilidade de persoas ao longo das festas buscouse precisamente estar nun sitio con moito movimento de persoas que van ás festas precisamente para poder informar a maiores. Se van a repartir estes dípticos por todos os locais do casco histórico e polas zonas moi vinculadas aos concertos e á propia festa. Creo que unha maneira de achegar tamén o centro de información das mulleres á cidadanía, á veciñanza e de informar a todas as persoas que estes días nos visitan e, como dicíamos antes, queremos unhas festas libre de violencias sexistas. Espera.